A Organización de Produtores de Mexillón de Galicia puxo en marcha unha iniciativa para dar a coñecer o seu traballo nos centros educativos da comarca. Mediante a campaña Batéate, os produtores mostraron ao alumnado de cuarto da ESO e de FP as tarefas do seu sector. Pois foi unha campaña divulgativa onde se lle explicou un pouco cal era o traballo que se estaban realizando dentro das bateas e cales eran as súas inquietudes de cara a poder optar a un posto de traballo, non? A campaña Batéate completábase con dous concursos, un de fotografía e outro de reportaxe audiovisual, onde os alumnos realizaron os seus traballos sobre o sector bateeiro. Nel participaron 10 centros da comarca. Hoxe tivo lugar a gala final dunha campaña na que tamén participou o humorista Carlos Blanco. Os gañadores do concurso fotográfico foron Andrea Novás e Queixa Marrone do IES Armando Cotarelo, Juan Ventoso e Nair Torrado do Faro das Lúas, Lucía de Besa e Paula Domínguez do Monte da Vila, Blanca Fernández e Mateo Crespón do Ramón Cabanillas e Cecilia González e Hugo Romai do IES Sanxenxo. Na categoría de vídeo, as galardoadas foron Beatriz Fernández do IES Cotarelo, Nuria Dovalo do Ramón Cabanillas e Ainara Martínez e Marta Bermúdez do IES Sanxenxo. Pois, a ver, esta é unha gala onde se fixeron unha serie de medidas dentro dos centros para dar a conocer o que é o traballo do mexilloeiro e poñelo en conocimento de todos os alumnos, non? Omega é unha agrupación de produtores que conta con máis de 450 asociados e moviliza cada ano máis de 60 toneladas de mexillón. O obxectivo desta campaña é mostrar aos mozos e mozas que no sector do mexillón teñen unha saída laboral. Pois a importancia é a divulgación dentro do sector, sobre todo na enseñanza, para que vexan que na batea que pode haber un posto de traballo, non? O sector do mexillón atópase agora mesmo inmerso na campaña de vendas de Nadal, a máis importante do ano. Dende Omega sinalan que as vendas comenzaron por debaixo do agardado, pero agardan que a demanda aumente a medida que avancen estas datas.